Boas noites. A empresa Inversións Malleo pídelle ao Concello de Lugo 3,6 millóns de euros en concepto de indemnización por non poder construír no antigo solar de Telefónica pegado á urbanización de O Garañón. Precisamente esta demanda únese á xa coñecida causa polémica das Torres. Inversións Malleo argumenta que se viu prexudicado polo acordo que chegaron o Concello de Lugo e Construcciones J. Díaz. Hoxe o rexedor lucense dixo que terán que ser os tribunais os que decidan. Eu podo dicirlle que é unha reclamación que se estudiará e que serán os tribunais tamén quenes ao final pois digan tamén si teñen dereito ou non teñen dereito a esa indemnización. Non lle podo dicir máis, porque non lle podo dicir máis. Non é que non quera, que non lle podo dicir máis ao respecto. Si lle podo dicir que houbo conversacións, eu penso que moitas conversacións con esos interesados que teñen esos intereses e cos informes dos técnicos, informes, penso que ademais concienzudos dos técnicos do Concello, sobre todo do señor interventor, non se podía chegar ao acordo que pretendían eles. Manuel Fraga podería ter finalmente unha rúa no Concello de Lugo. O informe feito polo secretario do Concello determina que se cumpriría coa Lei de Memoria Histórica. Así o admitiu hoxe o alcalde de Lugo, que tamén informou de que o Partido Popular pediu informes sobre a retirada de algúns nomes do Rueiro. Pola súa banda, o BNG pediu o mesmo tipo de informes sobre Manuel Fraga e Adolfo Suárez. Como onte o Partido Popular pediu máis informes, pois entonces o Bloque Nacionalista Galego pediu tamén que se afondara no informe do señor Fraga, e iso é o que se vai facer os informes dos outros, das persoas ás que se lles vai quitar a calle, facer un informe sobre iso que pediu o Partido Popular, e nese sentido, pois o Bloque dixo, bueno, pois xa que se pide eso, queremos un informe sobre Adolfo Suárez e que se profundice máis no informe de Manuel Fraga. Todo indica que don Manuel Fraga cumple, cando menos co informe que había onte enriba da mesa do señor secretario, que cumple toda a normativa da lei histórica, da memoria histórica, perdón. López Orozco facía estas declaracións na presentación dos novos vehículos da Policía Local. Son dous coches patrulla que tiveron un custo de 60.000 euros e que están rotulados e equipados segundo marca a normativa da Xunta de Galicia. Orozco destacou que esta adquisición é para renovar o parque móvil que utilizan os axentes, formado por 17 vehículos patrulla e 8 motos. Estos dous novos patrulleros, en total temos 17 patrulleros e 8 motos. E nesta constante traballo que estamos facendo do Concello de modernización e de medios para a nosa policía local. O custe dos dous coches foi de 60.000 euros, están totalmente equipados ca normativa que corresponde e tamén rotulados ca normativa que corresponde según a Xunta de Galicia. E levan tamén xa o novo escudo da nosa cidade. Eu creo que merece a pena facer este esforzo porque estamos falando de seguridade e estamos falando de que a nosa policía, a policía local, teña os mellores medios para poder atender a esa seguridade de todos os lucenses. Polo tanto, eu espero que fagan ese servicio, que os lucenses confíen cada vez máis na policía local e nos servicios que lles pode prestar a policía local. Populares pediron hoxe que o transporte público da cidade chegue ao polígono industrial das Gándaras. O popular Antonio Ameijide tamén criticou que o sistema SAE, que informa a través de pantallas da chegada dos buses, se avaríe reiteradamente. Imos a pedir que a corporación local nos apoie no vindeiro pleno para instalar ou para dotar dunha parada de autobús o polígono das Gándaras, porque creemos que é algo moi necesario que o bus urbano chegue ao polígono das Gándaras. Hai que ter en conta que, de acordo cun informe presentado por Xestur, prevese que a curto prazo haxa un movimento diario bastante importante de tráfico, tanto de traballadores como de persoas que acoden a comprar as naves da zona, que falamos dun tráfico de probablemente máis de 1.000 personas, de bastante máis de 1.000 personas ao día. Dende o Partido Popular entendemos que o Concello debe traballar con previsión e adiantarse ás necesidades que ten a cidade, ás necesidades que temos os lucenses. Por eso pedimos que neste caso se adianten as necesidades que vai ter o polígono, xa que á vista do traballo que están levando a cabo non o van a facer, pedimos dende a oposición, e creemos que isto é bastante importante para o polígono das Gándaras. Claro, para eles é máis cómodo pois sentarse e non facer absolutamente nada, como é o que levan facendo en materia de transporte público nos 15 anos do mandato do señor Orozco, pero o caso é que este polígono, a parada máis cercana que ten son estas dúas, unha é a do polígono do Ceao, que é esta de aquí, e a outra é a parada que existe na residencia das Gándaras. Estamos falando de paradas que están a probablemente bastante máis dun quilómetro de distancia do polígono das Gándaras. Creemos que é moi necesario esta medida. Os nacionalistas criticaron hoxe que a ordenanza que regula a publicidade exterior non faiga ningunha mención á publicidade sexista, a pesares de que isto se acordou no último foro de igualdade. A falta dunha análise máis detallada en profundidade desta ordenanza, que xa digo, foinos entregada onte, igual que aos medios de comunicación, o que puidemos comprobar é que non hai unha regulación específica sobre o tema da publicidade sexista, simplemente se fai referencia á Lei Xeral de Publicidade, que por certo é do ano 88, á propia Constitución, pero non se aplican medidas concretas, que era o que reclamaba o BNG no Foro de Igualdade, pois para lograr evitar que teñamos que padecer nas entradas da cidade de Lugo cartelóns de publicidade de determinado tipo de actividades onde o corpo da muller é un reclamo, o que nos din é que podemos adquirir mulleres practicamente a prezo de saldo en determinados locais do Concello de Lugo. Por este motivo, xa digo, nós manifestamos a nosa queixa no Foro de Igualdade, solicitamos que esta ordenanza non vaia a pleno antes de ter un informe detallado da Casa da Muller, do seu contido, e nós entendemos que correxida en todo aquilo que ten a ver coa publicidade sexista, pois precisamente para garantir que as ordenanzas que aproba este Concello van no camiño no que teñen que ir e resolven os problemas reais que temos e non sirven para crear outros como parece ser que quere o goberno municipal. Este sábado, o Lleida visita o Breogán despois de perder os seus 5 partidos a domicilio. Aínda así, hoxe Lisardo Gómez fixo unha chamada de atención, dixo que non hai que confiarse porque será un partido difícil ante un rival de moita calidade. Es un equipo joven, bueno, no tanto como el nuestro, pero bueno, muy joven, ¿no? Yo pienso que a Zamora pues ahí les mata un poco la media. Pero un equipo de mucha calidad. La gente no se espere un equipo, aunque no haya ganado ningún partido fuera de casa, que va a ser asequible, porque es más bien todo lo contrario. Es un equipo que presiona, juega intenso, juega duro, jugadores jóvenes pero de mucha calidad, ¿no? Y hay muchos jugadores que a mí me gustan. Llorente, ya lo conocía del sub-20, los extranjeros con Llorca, con Milutinovic, con el lituano. Bueno, tienen un jugador que puede hacer de todo, la verdad que me sorprendió verlo gratamente. Y pues por donde pues tiene dos jugadores muy grandes, ¿no? Como es Alfonso Alzamora y Arteaga, que con lo grande que es y la calidad que tiene, ha sido un gran fichaje, un gran acierto. Y bueno, pues el americano, pues un rookie, que bueno, como casi todos los rookies, ¿no? Que nosotros lo estamos viviendo ahora, pues que a veces está mejor, otras veces está peor, pero es un equipo que ha ido evolucionando, no solo los partidos que ha ganado muchos solventemente, incluido el de la semana pasada. Pero bueno, no hay que olvidarse que con Valencia pierden de 5, creo. En Burgos pierden de 1, Andorra, yo vi el partido de Andorra, es un festival anotador hasta el último cuarto, que los tenían contra las cuerdas. Bueno, es un equipo para tener en cuenta. Si no les tenemos respeto, lógicamente ellos van a venir aquí y nos los van a poner muy complicado. Pero sobre todo, bueno, yo creo que está en nuestra mano. Si conseguimos que ellos no jueguen con velocidad, que no jueguen sueltos, que no circule el balón rápido, que es cuando a ellos les gusta jugar a baloncesto, donde ellos se sienten cómodos, pues pueden tener más problemas. Con lo cual yo creo que está un poco en nuestra mano el decantar el juego hacia nuestra balanza, hacia donde nosotros queremos. Hemos mejorado, ¿no? Hemos vuelto un poco a la senda y sobre todo contra Melilla ya lo hicimos, pero en Palencia, una cancha como Palencia, ¿no? El pabellón lleno, apretando, el equipo salió muy centrado y una vez más, cuando las cosas se nos ponían un poco más cuesta arriba al final y el público apretando, también nos volvemos a enganchar al partido, aunque no le perdimos la cara en ningún momento, y los minutos finales pues los jugamos francamente bien. Lógicamente es clave el inicio y sobre todo es un poco lo parecido a Logroño y a Navarra, a lo mejor en otras circunstancias, ¿no? El inicio para aquellos equipos eran claves porque ellos estaban, digamos, en una depresión de juego y los reactivamos. Pues yo creo que un equipo como este, que le gusta la velocidad, y si juegan con ritmo y con alegría, son peligrosos. Si nosotros salimos duros de principio, pues a lo mejor esa alegría se la podemos cortar ya de salida y no se encuentran tan cómodos. Mañá ás 9 da noite no Municipal o Azkar arrinca a segunda volta da competición fronte ao Santiago Futsal. Un partido que Diego Ríos prevé bonito pero difícil. Será un partido bonito también para el espectador y, repito, tenemos dos importantes partidos estos, tanto Santiago como la visita a Marfil, para saber un poco dónde vamos a pelear. Luego tenemos la visita el día 3 con Peñíscola, o sea que tenemos un calendario antes del parón, luego con la visita a Burela y antes de irnos con Pozo aquí en casa, que nos tenemos que sacar puntos para ir al parón con tranquilidad y luego afrontar los 2, 3 últimos meses de competición con las máximas garantías. La verdad es que con ganas, un derbi y más contra un equipo con el que he estado, pues tengo bastantes ganas, que llegué tarde la pretemporada y no pude estar en el partido. Entonces, bueno, más que nada para empezar con buen pie la segunda vuelta y salir de los puestos de abajo lo más rápido posible para estar en una zona cómoda. Bueno, Santiago siempre se habla lo mismo todos los años y siempre está ahí. Es un equipo que compite muy bien y que tiene las cosas muy claras. Entonces va perdiendo jugadores, pero el rendimiento sigue funcionando. Destacar lo que viene trabajando todos los años, pues las transiciones, la defensa fuerte, cómo aprieta, la agresividad. Entonces tenemos que saber manejar todo eso y ser mejores que ellos compitiendo. La verdad es que llevábamos ahí unos partidos bastante bien y tampoco podemos centrarnos en lo que pasó en el partido de Inter porque creo que ha sido el mejor equipo con el que hemos jugado. Pero sí, las sensaciones son buenas porque estamos mejorando cada partido en concentración, compitiendo mejor y eso nos va a dar bastante garantías y puntos en la segunda vuelta. La verdad es que tenemos que ir poco a poco. No podemos estar mirando ni abajo ni un poco más hacia los puestos de arriba. Tenemos que ir paso a paso, partido y el buen juego que hemos hecho en la primera vuelta, pues materializarlo con puntos en la segunda y entonces estaremos más tranquilos y mucho mejor. Visitas guiadas, teatro, concertos e incluso obradoiros de cociña conforman a programación de Nadal do Concello de Lugo. Destacan, por exemplo, a Gala Strauss, que terá lugar o día 30 ás 8:30 no Auditorio Gustavo Freire. Como non podía ser menos, tamén a Cabalgata de Reis, que será o día 5, e que, como sempre, partirá de Frixa. Ademais, o día 6 de xaneiro, os Bolechas actuarán no Gustavo Freire para facer as delicias dos máis pequenos da casa. En horario de 11 a 1:30 e de Ás 20:30, ás 8:30 da tarde. Da banda e o coro de grau elemental do Conservatorio Profesional de Música de Lugo, no Mil, ás 7 da tarde. Tamén destacar ás 8 nesta mesma sala un recital de poesía do Nadal dedicado en este caso a Luis Cernuda nos 50 anos do seu falecemento en México. Destacar logo xa o día 21 de decembro, sábado,. A gala lírica de ópera e cantata en homenaxe a Giuseppe Verdi e Richard Wagner no bicentenario do seu nacemento, ca Coral Polifónica do Hospital Xeral Calde e a Orquestra Clásica de Xove no Auditorio Municipal, ás 8:30. Por eso está aquí comigo Fernando Jácome, que logo lle darei a palabra para que el explique un pouco o contido do concerto. Destacar tamén o 26 de decembro, que é un xoves ás 6:30 da tarde, con Teatro do Noroeste, Tou Porroutou, da Lúa e o Sol, teatro infantil para nenos a partir dos 6 anos, para nenos e nenas, no Gustavo Freire, xunto co Agadic. O 27 de decembro, un venres ás 6:30 tamén, para un concerto didáctico para as familias, para todas as idades, Os Tres Tenedores, unha ensalada de instrumentos, no Auditorio Municipal Gustavo Freire. Pedímonos coa mostra fotográfica de Daniel Díaz que se pode ver na Deputación. Pero lembren que poden manterse informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo El Progreso Galicia.com. Que teñan moi boa noite. Vémonos mañá.